Expo Beauty, Salón Feiral de Perruquería e Estética de Pontevedra. Os días 27, 28 e 29 de setembro, os profesionais da beleza danse cita no recinto feiral da capital do Lérez. Cursos maxistrais, shows en pasarela, demostracións en vivo, presentación de novos produtos. Expo Beauty, Salón Feiral de Perruquería. Esperámoste. Mi vestidor azul. Un estilo lady romántico con las últimas tendencias para ella y él. Porque el mundo está hecho para ti, en Mi Vestidor Azul te ayudamos a estar perfecto para cada ocasión. Agora, desde Pontevedra, Verán, co patrocinio de Adegas Martín Kodax, Denominación de Orixe Rías Baixas e Concello de Pontevedra. Seguimos con máis reportaxes de toda Galicia. Imos ata Santiago. Alí chegaron máis de 1000 mozos de toda España para celebrar o 25º aniversario da visita do Papa Xoán Paulo II en 1989. Alí estivo Lola López, que contanos como foi a xornada. En 1989, o Papa Juan Pablo II chegaba a Santiago de Compostela para participar na cuarta Xornada Mundial da Xuventude. Neste 2014 cúmprense 25 anos desa celebración e unha exposición conmemorativa aquí na hospedería do Seminario Maior lembra ese momento importante para a cidade e importante tamén para a xuventude católica. Este é só un dos actos enmarcados no marco desas celebracións. O outro, unha peregrinación de mozos e mozas a Santiago de Compostela, encabezada por Rouco Varela. O que fora arcebispo de Santiago e agora cardenal en Madrid, Antonio María Rouco Varela, entraba na cidade encabezando unha comitiva de milleiros de mozos e mozas españois que lembraban así o 25 aniversario da celebración en Santiago da cuarta Xornada Mundial da Xuventude en 1989. Esta foi unha das veces que o Papa Juan Pablo II visitaba Santiago e Rouco Varela lembraba a figura do falecido pontífice. Comenzó la historia de las Jornadas Mundiales de la Juventud, el nacimiento de una juventud muy fresca, muy nueva, muy cristiana, y en Santiago nació el Monte del Gozo, que estaba medio muerto, por no decir muerto del todo. ¿Cómo recuerdas esa jornada en Santiago de la figura de Juan Pablo II? Con mucha emoción, con mucha emoción. Estoy viendo aquí la plaza del Obradoiro llena de decenas de miles de jóvenes, el Papa de peregrino acompañado por obispos de España, por un servidor que era el arzobispo de Santiago, subiendo por las escalas del Obradoiro, el saludo del Papa, una emoción muy grande. Sí. ¿No sé si es posible que el nuevo Papa venga a Santiago? Dios quiera, Dios quiera. A xuventude española que inundou a Praza do Obradoiro tamén quixo lembrar a figura de Xoán Pablo II. Fue un modelo, cambió todo. O sea, fue un cambio y marcó la historia de la Iglesia para siempre y muchos aquí estamos gracias a ese momento. O sea que fue genial recordarlo este 25 aniversario, una maravilla. Han servido para muchos jóvenes para encontrarse con el Señor y a mí por lo menos en especial me han servido. He ido ya a la de Madrid y a la de Río y espero ir a la próxima. Para mí Juan Pablo II fue un ejemplo de que la Iglesia no era simplemente algo frío que estaba ahí por estar, sino que era alguien que se preocupaba por el mundo y que intentaba cuidarlo de la mano de Dios siempre, y que tenía mucho amor y grandes cosas que ofrecer, y por eso estamos aquí tan orgullosos de ser parte de esa iglesia y de esa familia tan grande que somos. Unha peregrinaxe que non foi doada para moitos, pero que o pasaron na compañía de amigos, sacerdotes e monxas. Ha sido una experiencia bastante gratificante, la verdad, pues es todo un conjunto de jóvenes y no sé, ves que a mucha gente de tu edad te apoyas en ellos. Y la verdad es que es una experiencia bastante grande, ¿sabes? Y no sé, la verdad es que no me arrepiento de nada. Al principio muy difícil, ¿no? Lo que ha sido, pero luego hemos pensado día a día que quedaba menos, que cantando a Cristo, con mucha ayuda de todos los sacerdotes y de los compañeros, el compañerismo y sobre todo que hemos estado muy unidos y compinchados. Esta foi unha ocasión para rememorar a visita de Xoán Pablo II a Santiago e para pedir que o novo pontífice visite a nosa cidade. Sí, yo la verdad es que sí, porque este Papa cambió mucho con el otro, a mí me gusta mucho y yo sí, confío mucho en él también. ¿Confías en que venga a España o al menos a Santiago? Sí, confío. Sí.
Sí, yo creo que sí, porque es como una de las 3 tierras santas que hay en el mundo y es muy importante y estaríamos muy orgullosos de que viniera a nuestra tierra. No sé si confiamos en que el Papa, este Papa actual, el Papa Francisco, visite Santiago o al menos España. Seguro que sí. Que tenemos la misma lengua, hombre. Aquí estamos la juventud del Papa. Estes mozos e mozas participaron despois na misa do peregrino presidida na catedral polo cardeal Rouco Varela. Volvemos a Pontevedra e xa poden coller os flocos de maíz porque convidamos vos ao cine. Mellor dito, a ver como Pontevedra tamén foi plató de cine en moitas ocasións. Ponemos a lupa por enriba dos films para comprobarlo. Pontevedra foi pola súa excepcional ubicación e por ser posuidor de fermosas obras arquitectónicas e antigas, escenario de numerosas producións audiovisuais que seguramente moitos de vostedes recordarán. Imos a facer un percorrido por estes escenarios que lle mostraron Pontevedra ao resto do mundo. Que mellor forma que, para comezar este reportaxe, trasladarnos ata o ano 1960, ano no que se rodou El botón de ancla en Marín, aquí moi pretiño de Pontevedra. Imos a rescatar algunhas destas imaxes de Botón de ancla protagonizadas por el dúo dinámico e dirixidas por Miguel Lluch, unha película que supuso o inicio dunha serie de longametraxes rodadas aquí, en Pontevedra. Ya están ustedes en la escuela naval. Vayan haciéndose la idea de que aquí no existe ni la chacha ni las caricias de mamá. Un caballero marino debe bastarse a sí mismo. Hola, para el doctor Taboada. Soy la madre de Adolfo Pereira. Sí, esperen ahí, que seguida les llamo. Gracias. Perdona, aquí no se puede fumar. Heroína é quizáis un dos films rodados en Galicia máis coñecidos a nivel nacional e a pesar de ser unha cinta bastante criticada, o certo é que recibiu numerosos premios da man do Festival de Málaga e do de Montreal, entre os que se atopaban o de mellor actriz protagonista e mellor dirección. Pues nosotras las madres gallegas. Pero o máis importante, se cabe nesta película, é o recoñecemento que se lles fai ás nais da droga, as primeiras en loitar contra os problemas do narcotráfico en Galicia da época e en facerlle fronte ao seu responsable. O film foi rodado maiormente na cidade de Vigo, pero Pontevedra foi testigo de momentos cruciais na historia de Heroína. Se cadra os máis duros enmarcados dentro dos xardíns de Vicenti, os xulgados, a Audiencia Provincial e a sede da Diputación. O inesquecible film de Imanol Uribe, El viaje de Carol, retrata a vida de Carol, un adolescente de pai americano e de nai española que chega por primeira vez a España nun viaxe que lle cambiará a vida. Esta coproducción española-portuguesa tivo como un dos escenarios a estación Puente de Taboada, en Silleda, onde se produce o encontro entre Carol e a súa nai co seu avó. Dejou plantado o novio que tenía. Atopámonos na Plaza da Leña, unha das plazas máis fermosas da cidade do Lérez e que moitos de vostedes recoñecerán na conmovedora escena final da Lingua das Bolboretas. Dirixida por José Luis Cuerda e marcada na Guerra Civil do 36, a cinta introduce Pontevedra xunto con outras localizacións en Allariz e na Ribeira Sacra para reconstruir unha Galicia máxica. Máis de 30 anos separan estas imaxes da época actual, pero seguro que moitos de vostedes as recordarán, sobre todo cando pasean pola Plaza da Ferrería, a do Teucro ou a da Verdura, e que os lugares máis emblemáticos da nosa cidade de Pontevedra conformaron parte do escenario da mítica serie de televisión española Los gozos y las sombras. Carlos César. ¿Cómo estás, viejo amigo? Os máis nostálxicos seguramente que recoñecen neste palacete de Las Mendoza a casa de Doña Mariana. Sen embargo, solamente o foi exteriormente, posto que os interiores se rodaron noutro palacete, en Madrid. Arre, caballo.
Yo tengo pues la experiencia de ver una escena que se rodaba en la plaza del Teucro, debajo de los soportales donde está actualmente la tienda de Clara, y entonces nosotros estábamos allí en una clase, en una academia privada de inglés. Alguien allí del rodaje nos decía que por favor saliéramos, nos volviéramos a meter en el interior porque le estábamos rompiendo el plano. Me contaba que estaba alojada en el mismo parador donde se hospedaban los actores de Los Gozos y las Sombras. ¿Cómo fue esa experiencia? Pues muy bonita con ellos, además eran muy agradables, todos sí, porque eran Amparo Ribelles, era Charo López, Carlos Rañaga estuvo muy poco tiempo, pero Eusebio Poncela. Esos meses no llovía nada, tuvieron que hacerlo todo a base de mangueras de los bomberos. Pues estamos con Lucho, un dos testigos excepcionais da época, porque me conta que leva nesta farmacia José Luis Domínguez dende os 13 anos, non? Era Baldomero Piñeiro o nome da farmacia. O nome da farmacia, puxeronlle Baldomero Piñeiro, que era o nome do farmacéutico. Como vedes, Pontevedra é unha cidade íntimamente ligada ao cine e case o podemos comprobar en cada recuncho da cidade. Case unha treintena de películas se rodaron aquí nos últimos anos, ademais de series de grande éxito como Los Gozos y las Sombras. Buenas noches. Mario Iglesias, director de cine, boas tardes. Boas tardes. É Pontevedra un bo plató de cine? Bueno, ten gracia que apuntes a min que prácticamente é o meu plató de cine, non? Sempre, casi todo, non todo, pero vamos, casi todo o que fago en Pontevedra, o sea que evidentemente penso que sí que é. Seguro que traballas ben. En Pontevedra como na casa. Hai material, Sí. Vos decorados, bo material de decorados. Sí, realmente as localizacións de exteriores son privilexiadas. É unha cidade anormalmente bonita, non? Entonces, eu vivo aquí e realmente para min é unha cousa casi de caixón gravar aquí. Cal é o teu lugar favorito? Un recuncho Bueno, esta plaza é bastante recurrente, é unha plaza que é para min excepcional. Tampouco hai que viaxar a moito polo mundo, pero vamos, certo paseo por aí dinme, non é fácil atopar unha localización como esta, como a Plaza de Ferreiría. Vimos na reportaxe, lembramos a grabación de Los Gozos y las Sombras aquí en Pontevedra. Ti fostes figurante, non? Señora, fui un figurante. Os teus 7 irmáns. Os meus irmáns, sí, señora. Fomos figurantes, e ademais era, como decir, estábamos en nómina, o sea, que sempre, que en cada grabación íbamos nós, éramos unha desas cabeciñas que andaban por aí. O que pasa é que cando a figuración consiste, o mundo da figuración consiste en revolverse sempre, intentar, curiosamente, non ser demasiado visto, para que na próxima ocasión non haxa problema de... Para poder repetir. Para poder repetir, sí. E nós teníamos unha habilidade especial en revolvernos, andar por aí, pasar inadvertidos, e íbamos prácticamente a todas as grabacións que hubo, estábamos nós na figuración. Xa daquela ti pensabas nesto do cine, non? Home, sí, chamaban poderosísimamente a atención, era algo que sempre me... Aquela foi a oportunidade de velo de cerca, de fochicar un pouco, sí, vi unha por primeira vez unha rodaxe así de, en fin, dende dentro, pareceme, claro, moi fascinante, ¿no? Determinadas cousas que logo vías, cando vimos a serie na televisión e tal, pois sucedía que todo o que estabas vendo xa sabías como o que estaba detrás, ¿no? Xa sabías como iluminaran, xa sabías como estaba plantexado todo, como colocaron a cámara, todo eso, entonces foi, en certo xeito, unha escuela. Tanto que despois foi o teu traballo. Sí, logo, claro, xa me... Co tempo. Sí, co tempo. Mario Iglesias é director de cine e de Pontevedra, lenda viva do cine digital independente. Ahora explicamos eso do cine digital. Cun percorrido tanto en curtametraxes como largometraxes, máis de 10 curtas, 5 largometraxes de Bares, Catalina, Cartas italianas, El desayuno del poeta, relatos, curtas como Madres, que acadaste ata 20 premios, Mario. Unha trayectoria impresionante, digna de admirar, non? Home, na miña opinión. Sí,
No, a ver, sempre hai nos circuitos de distribución, de festivales e todo eso, producese sempre unha certa inercia que cando unha película ou unha curta empeza a ter certa sona, certo interés, pois hai unha tendencia a que a volvan a seleccionar, a que a miren con máis cariño e todo eso. Entonces, normalmente, todos os anos sempre hai unhas cuantas, no mundo da curtametraxe, por exemplo, hai 4 ou 5 que repiten e tal. Supoño que hai certa culpa dese impulso que se produce porque é unha inercia de que, digamos que entre comillas, o éxito da curta leva a máis éxito. A curta é sempre unha práctica do traballo cinematográfico ou é unha especialidade en sí mesma? Non, eu penso que non é unha práctica, o sea, penso que é como decir que o relato curto... É un pouco, perdona, é un pouco a sensación dende fora, dende o público, non? Que os directores comezan facendo curtametraxes, e despois xa é como a súa primeira largometraxe. Sí, lógicamente, pero é como os escritores comenzan escribindo relatos cortos e logo pasan a novela e tal. Porque o relato corto é máis asequible e a novela supón xa un plantexamento moito máis, en certo xeito, de madurez e de un traballo de estilo. No cine igual, pero eso non quere decir que, por exemplo, Borges sempre escribiu relato corto e, sin embargo, é un dos grandes xenios da literatura. E no cine pasa igual, penso que a curtametraxe é un xénero ou é un formato en si mesmo, e que un pode pasarse toda a vida facendo curtametraxes e non por eso necesita pasar a longametraxe. Eso só si realmente o necesita ou pensa que ou quere facelo, non? De feito, non é doado sintetizar historias. No, claro, evidentemente, o sea, contar unha historia en 3 minutos ou en 2 minutos, non, ou en menos, actualmente se fan curtas de 1 minuto e de medio minuto e ata de 6 segundos. Son microhistorias. Claro, en literatura pasa igual, o microrelato tamén está, digamos, en boga, non? Entonces, tamén polo mundo que vivimos, o formato píldora, por así decirlo, pois é un formato que hoxendía está tendo éxito, porque ademais a xente tamén a atención non a... Antes collías un libro así tremendo para pasar o verán e tal, e agora pois o que queres son cousas instantáneas e que te cruzan unha sensación forte. Móvil, rapidamente... Sí, exacto, o móvil, todo eso, ese mundo así do instantáneo, non? Entonces, pois sí. Falábamos que din de ti que eres a lenda viva do cine digital. Eu preguntaba, antes de comenzar a entrevista, que diferencia hai entre cine digital e cine convencional? A estrella que se fai en alfombra vermella? Non, hoxendía ninguna. Antes había, porque o formato celuloide era unha imposición da industria, digamos, americana, que é a que ten, digamos, ten o dominio total, o monopolio da distribución en casi todos os países occidentales e, por suposto, en España. En España son os que poñen as reglas. Entonces, non distribuían en digital porque non podían controlar ben ese formato, porque é demasiado barato, é demasiado fácil de mover. Entonces, eles querían un formato caro, pesado, difícil de controlar, que eles puseran as normas. Entonces, antes, pois, había así unha diferencia, porque o cine digital era máis propio do cine independente. Ahora non hai ninguna, todo o que se move, prácticamente, xa unha gran parte do que se distribúe é en digital, o sea que é simplemente un soporte. É como a fotografía. A fotografía en celuloide xa casi non se fai. Fanas nada máis que determinados artistas así moi casi frikis, non? E todo o mundo fai en digital, non? Pois pasa igual. Pode ter que ver a diferenza facer unha estrea multitudinaria nun festival importante ou unha estrea nunha plataforma digital, nas webs? Evidentemente, o soporte digital é moito máis versátil. Ti podes facer unha estrea, como se fai, simultaneamente en internet e en salas, por exemplo. Pero é que, se ti ves unha película, vamos supoñer, en esta plaza que a proxectan e tal, para
ti saber se a película é en soporte digital ou en soporte celuloide, tes que ir a proxector. Porque nada máis vendo a película ti non te enteras, é exactamente o mesmo. Claro. Mario, din que o cine español está en estado comatoso. Eu lin, Non Bueno, sei. evidentemente, porque si toda a distribución, que é, digamos, o acceso ao público, que é o que paga as entradas, está en manos de distribuidoras americanas que controlan toda esa distribución e os exhibidores españoles se pliegan completamente a esas exigencias. Entonces, a subvención, que digamos sería a alternativa para poder financiar as producións, se ha cortado, porque prácticamente está cortada, ¿no? Hai un pequeno fío, pero vamos, pois é evidente que hai unha crisis, ¿no? O que pasa que o que falábamos, o soporte digital tamén é máis áxil e máis económico, permite tamén non só unha distribución máis ágil e económica, senón tamén unha produción máis económica, pero mesmo así E ademais, a promoción, un solo clic, é global. A promoción, perdón? A promoción e difusión, cun solo clic, sí, é claro. prácticamente global, ¿no? Sí, completamente global. Por eso, claro, eso tamén, claro, é un problema, porque unha película costa moitos cartos, ¿no? Entonces, de repente, a distribución é gratuita, claro. Aí hai un problema, ¿no? Sin embargo, temos casos como os 8 apellidos vascos, que é un boom. Sempre hai esos fenómenos, pero é como decir, todo mundo debería ser millonario, sí, pero non todo mundo pode ser millonario. Pero non pode ser. É un mundo deses dase moi excepcionalmente, ¿no? Porque realmente, hai unha campaña institucional contra o cine español, ¿no? Evidente. Entonces, os propios ministros encárgase de decir que o cine español é malo, non sei que. O sea, e a xente entra moi ben en esas campañas, non? De autoodio, de esas cousas. E outra que... Pois hai que fomentar o que temos en casa. Sí, claro, evidentemente, pero que a distribución está en manos de multinacionales que simplemente cortan o grifo, non? Entonces, o cine español ten problemas moi serios de distribución. Inda que 8 apellidos vascos poda ter ter éxito e todo isto, pero é unha excepción, non é a norma. Podemos falar de un grupo de cine ou de directores de cine galegos? Sí, hai unha maneira de facer cine un pouco particular da terra? Sí. Home, tanto como eso non sei, é moi heteroxéneo o cine galego, ¿no? Pero é moi, o sea, desde logo existe, e hai moi boa xente. O que pasa é que había digamos, un impulso moi bo ao cine galego, ¿no? Que era cando surdiu a Axencia Galega do Audiovisual, que estaba Manolo González ao fronte, pero tristemente hai que decir que a actual administración de repente cortou toda, digamos, esa política de estímulo e creou un apagón espectacular. Pese a eso, sigue existindo e sigue medrando, ¿no? Incomprensiblemente, o sea, quere decir que hai unha forza creativa... Ti segues rodando, segues a Home, facer? mal que ven todos... Que tes entre mans? Bueno, ahora, para formato de internet, ¿no? Soporte de internet, hai unha webserie precisamente onde Pontevedra sería o escenario permanente, se chama El origen del problema, e que esperamos empezar, bueno, pues, en breve a rodarse e todo eso, ¿no? E hai, bueno, máis proxectos que están un pouco no caixón esperando o momento en que se poidan financiar. Digamos que unha webserie, pois, non require tanta financiación e todo eso, e ademais é un soporte que para min cae de caixón, nos tempos de internet. Mario, ti faz que pensemos moito cas túas películas, sempre moi intimistas, moi pensando, reflectendo a vida cotidiana. Por qué este tipo de cine, de guiones? É que a mí me fascina as cousas tal como están, o sea, tal como son. Digamos que o mundo é suficientemente fascinante sin necesidade de extravagancias, é que non estou contra as extravagancias, que a mí me encanta todo tipo de xénero, pero a min, para digamos, discurrir ou pensar historias,
xa me abonda co que vexo, non? E moitas veces unha escena, unha situación aparentemente normal, sempre podes pensar que pode pasar aí, que podes introducir para que eso de repente, sin máis elementos que un pequeno detalle, se convirta en surrealista ou en algo que te deixe expectante do que pode pasar. É máis ou menos un pouco a estrategia de contar historias. Ti ves a letra pequena, non? Sí, digamos que as cousas tal cual se presentan sempre teñen o lado interesante, non? Eso es. Pois, Mario, moitísimas grazas por estar connosco nesta tarde, porque sei que a ti gustache máis estar detrás da cámara. Eso de poñerte diante, me dicía, que nervios, Reyes, non pasa nada. Ha sido un placer poder estar contigo. Imos brindar, xa te dixen, por moitas estreas, digitales ou como sexan, pero moitas estreas, Mario. Moitísimas grazas e moita sorte. Gracias. Imos coñecer tamén outras caras coñecidas da televisión, do cine, porque en Ourense podemos estar con Carlos Sobera. Imos ver que nos conta. Carlos, tú no sabes la que has montado. Tú no te imaginas el agradecimiento, la energía positiva y todo lo que estás creando en Ríos. Defíneme a esa persona que nos ha unido y que, como bien sabes, se llama y se llamará siempre. Y mira dónde está. Dilo tú. Abelardo Gabriel. Bueno, Abelardo es una persona muy fácil de definir. Yo le conocí en el año 97 rodando la serie Al salir de clase. Tuvimos pocas secuencias juntos y luego tuvimos muchos momentos fuera del plató juntos. Y es muy fácil de definir porque es una de esas típicas personas que es, por esencia, muy buena gente. Un tipo sencillísimo, súper humilde, empático, solidario, maestro. Hay que ver lo que ayudó a los chavales a salir de clase en esas etapas en las que ellos comenzaban. Y absolutamente entregado a la gente. Era muy buena gente, un tío normal, cariñoso, te enamorabas de él. Y encima tenía un tipo... Bueno, hicimos el primer striptease que hizo Abelardo en su vida y el que hice yo, lo hicimos juntos, los dos, en la salir de clase. Y yo estaba súper acomplejado porque era una tabla de chocolate de principio a fin. Era un hombre que... Por eso me enfadé tanto cuando supe que se moría de cáncer, porque tenía un cuerpo perfecto. Además de tener un corazón inmenso y tener una mente privilegiada, tenía un cuerpo perfecto. Se cuidaba, era deportista. Y uno no entiende la muerte por cáncer la entiende menos, ¿no? Pero cuando le pasa a alguien así ya es... No sé, era una gran persona. Estuvimos juntos un año y es como si hubiéramos estado juntos toda la vida. Y la gente de la salir de clase le quería un montón a Abelardo. Carlos, defíneme este festival y este día. El día, empiezo por lo último, el día maravilloso. Yo no me esperaba este recibimiento, ni este cariño, ni esta entrega. Me ha sorprendido porque pensé que iba a ser todo más normalito y veo que aquí os tomáis las cosas muy a pecho, ¿no? Y yo os lo agradezco mucho. El festival me parece una iniciativa fabulosa, de verdad. Gracias, Carlos. Me parece que además que lugares que no son grandes ciudades hagan este esfuerzo. Me parece inconmensurable. El elogio que os merecéis no tiene límite, ¿no? Y animaros a que lo sigáis haciendo, a que aunque haya momentos malos nunca bajéis la guardia y que merece la pena. Lo habéis visto por la reacción de la gente hoy. Merece la pena porque la gente al final agradece ese tipo de cosas mucho. Ríos te espera para siempre. Bueno, yo estoy aquí ya para siempre. He dejado un trozo de mi corazón en el árbol, en el castaño. Vendré a por las castañas, ojo, cuidado. Vale. Y si tenéis algún día problema de agua, me llamáis, que yo desde Bilbao vengo y riego, no hay problema. Bueno, pues aquí os dejo a todos, amigos de Verán, en compañía de Rubén. Verán. As praias galegas son un tesouro da natureza, vayan onde vayan, non só no sur, tamén no norte, os areais están cargados de historia, cultura e lendas. Este é o percorrido que fai Fernando Rodríguez dende Televisión Ferrol. En Ferrol abundan as praias de fina area branca e augas claras. Son varios os areais que contan con distintivo de bandeira azul, galardón que se otorga cada ano e que recoñece a súa limpeza, seguridade e características medioambientais.
Son praías de gran beleza que contan cun contorno case virxe, areais grandes pero tamén calas con encanto para relaxarse á beira do mar ou practicar deportes acuáticos. O máis popular é o Areal de Doniños, unha praia rectilínea que ten unha extensión de preto de 2 km de longitude. É unha praia de area branca e con fortes ondas, o que a fai idónea para a práctica do surf. A praia de Doniños ten dous accesos diferenciados. Punta Penencia no sur é a zona da praia menos masificada, ideal para a práctica do surf ou do bodyboard. Nesa zona, a praia está salpicada de rochas con formas que parecen esculturas. Conta con acantilados de gran beleza. Na parte norte do areal atópase a zona coñecida como Outeiro, que é a zona de servizos da praia. Ten un amplo aparcadoiro, chiringuitos e conta cunha zona de sombra, xa que está pegada a un piñeiral. Posúe tamén un paseo marítimo que conta cun pequeno parque para recreo dos nenos, o que fai dela unha praia idónea para o lecer en familia. O litoral de Doniños goza dun sistema de dunas con especies endémicas de Galicia e no seu encontro co mar xorde a Lagoa de Doniños, declarada zona húmida de interese nacional polas especies vegetais que a tapizan. A lagoa, que chega aos 9 metros de profundidade, ábrese unha vez ao ano creando unhas marismas dignas de ver. Pola súa excepcionalidade e polas numerosas aves, tanto migratorias como sedentarias que a habitan, a zona está declarada refuxio de caza e inclúese na Rede Natura 2000 como lugar de importancia comunitaria. Trátase dun enclave natural protexido polo seu variado ecosistema. Conta a lenda que baixo as augas da lagoa existe unha cidade mergullada que foi engolida por unha onda xigante como castigo. A tradición asegura que só 2 nenos se salvaron e que a eles se debe o nome do lugar. A continuación atopamos a praia de Sanxurxo. É unha praia amplia de area dourada con forma de media cuncha e augas cristalinas, situada nun fermoso contorno natural na revolta do monte de Sanxurxo e nas inmediacións das praias da Fragata e Esmelle. É un litoral de preto de 2 kilómetros. Tamén é coñecida como a Praia dos Dous Ríos, xa que nela verten as augas os ríos Esmelle e o arroio Xuncal. Comparte leito de praia con Esmelle, a Fragata e o Vilar, xa que en realidade só as separan unhas rochas. Esmelle, a Fragata, o Vilar preceden a Santa Comba, realmente fascinante, cunha beleza única. Unha extensa praia rectilínea que mira ao norte de area branca, ventosa, con fortes ondas e importantes resacas. Mide 1,5 km e o seu sistema de dunas e a presenza dun grupo de illotes convértena nunha fermosa paraxe de interese natural e histórico. Nun extremo atopamos unha ermida románica, cuxa primeira referencia escrita remontase ao ano 1110 e que supuxo a cristianización dun lugar considerado como pagán. Só se pode acceder a ela en marea baixa. Sartaña e Medote e a praia de Ponzos, tamén de 1,5 km, moi frecuentada polos surfistas e demais amantes do deporte, completan a liña de areais do concello de Ferrol que miran ao Atlántico. Preto de 8 km de praias con area que semella a azucre, onde disfrutar dun verano inigualable. Pois chegou a hora de decir adeus, pero só por esta semana, porque volveremos con máis reportaxes, entrevistas, música e sorpresas. Xa estamos a traballar nelas. Deixamos vos ca música de A Rose for a Devil. Gocen do verán e sexan moi felices. Adeus.
a proposal. Now we do grand here. I sing your song tonight. Agora, desde Pontevedra, Verán, Verán, copatrocinio de Adegas Martín Kodax, Denominación de Orixe Rías Baixas e Concello de Pontevedra. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas, pídeo polo seu nome.